Fálase, do que se fala en praza.gal. Ola. Poucas horas despois da grabación deste episodio do Fálase, ás 0 horas deste venres 12 de maio de 2023, comeza oficialmente a campaña das eleccións municipais do 28 de maio. As mensaxes preelectorais, as candidaturas, as promesas e as propostas levan moitas semanas, mesmo meses no ambiente, pero é agora, este venres, cando comeza a campaña e cando as formacións políticas poden pedirnos oficialmente o voto. En Galicia non votamos dende xullo de 2020, lembraredes aquelas eleccións galegas da COVID que lle deron a cuarta maioría absoluta ao PP de Alberto Núñez Feijóo despois da campaña, digamos, máis extraña, coas máscaras, as restriccións de asistencia, as persoas contaxiadas con prohibición de votar, ben, todo aquilo que felizmente xa deixamos atrás. A do 28M vai ser, nese sentido, a primeira campaña, digamos, normal, dende as xerais repetidas en novembro de 2019. E tamén vai ser a primeira campaña en máis dunha década que se desenvolve sen que Alberto Núñez Feijóo estea na presidencia da Xunta e do PP de Galicia. E, polo tanto, tamén o primeiro test electoral para Alfonso Rueda nun contexto, o local, que non ven sendo especialmente propicio para os populares galegos, como mínimo, dende as municipais de 2011, as últimas, as que tiveron amplos motivos para celebrar. O partido que máis poder municipal e provincial ten en xogo este 28M é o PSDG, e o que máis aspira a medrar é o BNG. Todo sen perder de vista un contexto político que nos leva irremediablemente ás vindeiras convocatorias coas urnas e que, se todo é cando toca, serán as xerais contra o mes de decembro e, agás adianto, as galegas a principios do ano que ven. Eu son David Lombao e neste novo episodio do Fálase, o podcast informativo de praza.gal, imos repasar o taboleiro electoral galego para este 28M e tamén poremos o foco en algúns dos puntos clave os que haberá que ollar con especial atención na noite electoral. Do que se fala en praza.gal. Case 3.700 concelleiros e concelleiras para elixiren os gobernos de 313 concellos. Iso é o que está en xogo en Galicia, o 28 de maio, e iso é o que aspiran ás alrededor de 1.200 listas electorais presentadas. O noso compañeiro Marcos Pérez Pena estivo debullando esas listas para podermos trazar o mapa de todas as opcións do 28M. Marcos, moi boas. Boas, David. En praza.gal podedes ver en varios mapas interactivos ese taboleiro do 28M que non é homoxéneo en toda Galicia. Por exemplo, só o PP se presenta nos 313 concellos, pero as outras dúas forzas que teñen actualmente representación parlamentaria, o PSDG e o BNG, están máis presentes no territorio que hai 4 anos, non sei? Sí, non é unha sorpresa, efectivamente o PP adoita presentarse en todos os concellos, nalgúna convocatoria quedou fora nun, pero case sempre está presente en todos. Non pasa así coas forzas da oposición. Os principais partidos con maior implantación en Galicia, o PSDG e o BNG, nunca chegan a presentarse en todos os concellos, pero nestas eleccións, sobre todo os socialistas, ficaron ou van ficar moi preto. Presentaron 305 listas. E, polo tanto, só quedarán ausentes en 8 concellos. O Bloque tamén aumentou o número de concellos nos que se presenta, cun total de 265, e quedan fora en 48. Poden parecer moitos estes 48, por exemplo, pero a verdade é que en comparación con hai 4 anos, e mesmo con hai 8, é unha cifra moi boa para o Bloque, por exemplo, e tamén para o PSDG. Alén desas tres forzas tamén están as Mareas, Esquerda Unida, Podemos, pois ese espazo político que concorre en moitos lugares de maneira diferente, non? A como fixeran hai 4 e hai 8 anos. Sí, esa información tamén a debullamos nunha noticia específica, non? No que facemos un repaso de como se presentan as forzas que podemos identificar con este espazo, non? Que moitas veces é difícil identificar as súas fronteiras, pero quixemos clarificar un pouco a ver como se presentaban nas cidades e tamén fora delas. Hai 4 anos houbera bastante fragmentación, mesmo con 3 listas máis ou menos próximas ideolóxicamente en moitas cidades, como Lugo, como Ourense. Nestas hai menos fragmentación, de feito, tan só na Coruña e tamén en Ferrol estes partidos se presentan de forma separada, pero sí hai quizáis unha maior fragmentación ou a fragmentación persiste fora delas, fora das cidades.
Neste contexto, nun ámbito completamente diferente, tamén chama a atención o número de candidaturas que deu conformado a extrema dereita de Vox, que lembramos non ten en Galicia ningún concelleiro, igual que non ten pois ningún deputado nin diputada. Sí, mesmo fixemos un mapa para ver quen teña curiosidade, para identificar un pouco onde ten esta implantación territorial Vox, e a verdade é que, a pesar de que é unha forza que nin acadou nunca representación no Parlamento galego, nin ten ningún edil en Galicia neste momento, preséntase en 39 concellos. Non é unha cifra pequena, de feito, Podemos preséntase coa súa marca máis ou menos nunha trintena, digo un pouco por comparar, Vox acada unha implantación territorial mesmo máis importante. Está presente nas 7 cidades, como xa sucedeu hai 4 anos, pero está presente tamén noutros 30 concellos fora das cidades, mesmo en zonas rurais, do Concello de Lugo, portanto, da provincia de Lugo, da provincia de Ourense, e tamén do interior, da provincia da Coruña ou de Pontevedra. Pois haberá que ver tamén como influe no ámbito da dereita esa presenza. Temos tamén, Marcos, opcións pois máis locais, unidas, separadas, baixo fórmulas diversas, xa respondendo pois a lóxicas máis locais, por exemplo, Democracia Ourensana en Ourense, pero hai tamén outras formacións. Sí, Interior Galego Vivo, Unidade Local, Contamos Galicia Sempre, o Espazo Común, Alternativa aos Veciños. Algúnas están máis circunscritas a algunha provincia determinada ou mesmo a algún partido xudicial determinado. Quixemos tamén contar con elas e ver onde se presentaban estas listas que se aglutinan baixo distintas denominacións. Todo isto dá lugar a un mapa electoral, pois xa vemos, un dispar. Por unha banda temos pois concellos como a cidade da Coruña, por exemplo, que con case unha dúcia de listas electorais para as municipais, e pola outra, ata 33 concellos onde a veciñanza só vai poder optar entre dúas opcións, case sempre PP ou PSOE, non? Sí, evidentemente nas cidades o número de listas é maior, case sempre sucede así. Na Coruña hai unha dúcia, en Ourense son 10, en Pontevedra son 9, e máis ou menos en todas as cidades hai unha oferta electoral moi ampla. Fora das cidades sucede o contrario. De feito, hai moitos concellos onde só hai 3 listas, nomeadamente PP, PSDG e BNG, pero como dis, hai un número importante, unha trintena, na que só hai 2. Principalmente PP e PSDG, pero tamén atopamos algúns concellos onde só se presentan PP e BNG, e mesmo algún, non recordo agora, creo que é Boqueixón, no que se presenta o PP con algunha outra lista que lle fai oposición. Neses concellos hai que elixir entre PP e a súa alternativa, principalmente, non? Por lo menos nesta ocasión, porque si sucedeu hai 4 anos, non hai ningún concello onde só se presentara unha lista, non? Sempre vai haber, polo menos, unha alternativa. Marcos, despois volvemos contigo para ollar outro mapa menos coñecido ou como mínimo menos popular, pero tanto máis importante que o dos concellos nestas eleccións municipais. Pero antes, imos repasar cales son algunhas das batallas clave destes comicios, destas eleccións municipais, cales son os concellos os que compre prestar máis atención na noite electoral pola súa importancia política en Galicia. Se falamos de eleccións municipais, no caso galego sempre hai un aspecto clave, que son as 7 principais cidades, os municipios onde vive a maior parte da poboación, e onde David Reinero, compañeiro de Praza.gal, PSDG e BNG teñen o grosso do poder institucional, antes tamén as mareas, pero en todo caso non o ten o PP. De feito, hai que remontarse a 1995 para atopar un mapa urbano galego con maioría de gobernos do PP, con maioría de alcaldías do PP. Daquela, en pleno fraguismo, gobernaran ao mesmo tempo en Lugo, en Ourense, en Pontevedra, en Vigo e en Ferrol. Hola, David Lombao. Sí, en 1995, en metade do fraguismo, o PP gobernaba a maioría das cidades, pero 4 anos despois, paradoxalmente, coincidindo cun goberno estatal nas súas mans, o de José María Aznar, deixou de facelo. Desde aquela, coa chegada do BNG ás alcaldías de Vigo, Pontevedra e Ferrol, e despois, coa consolidación do PSDG á fronte da maioría das cidades, o PP xa non volveu recuperarse. E hoxe, as localidades de maior tamaño con alcaldes populares son Arteixo e Ribeira, as números 11 e 16 de Galicia por poboación.
Quen ten máis poder institucional que manter nas cidades son daquela PSDG e BNG, a comezar polos concellos urbanos nos que máis tempo levan gobernando ininterrompidamente, ti mencionábalos agora, Lugo e Pontevedra. No concello lucense, o PSDG ten alcaldía dende 1999, en solitario ou en coalición co Bloque, primeiro con Xosé López Orozco e despois coa actual alcaldesa, con Lara Méndez. No concello pontevedrés é o BNG, o que sostén o bastón de mando dende aquel ano, dende o ano 99, sempre con Miguel Anxo Fernández Lores á fronte, que recunca tamén nestes comicios como candidato. En Pontevedra, as enquisas debuxan un escenario máis ou menos claro, pero que o BNG repita, xa veremos ata que punto precisando os socialistas, con que intensidade. En Lugo, os inquéritos coñecidos tamén din que a esquerda pode continuar, aínda que cun escenario máis axustado, porque ali o PP pode absorber, cando menos unha parte dos votos de Ciudadanos, cunha candidatura que encabeza Elena Candia e que tamén ten unha lectura en clave interna do partido. Ben, pero neste caso teño que dicir que, aínda que sexas ti o condutor habitual deste podcast, imos mudar os papéis e serei eu quen che pregunte, como lucense que es, polo que pasa nesa cidade do norte. David Lombao, en Lugo, que? Pois, bueno, a verdade é que me parece unha pregunta xusta. En Lugo, que? Pois, en Lugo, a verdade é que temos un escenario electoral axustado, como sempre, por outra banda, un escenario electoral no que o Partido Popular apostou por Elena Candia, ou Elena Candia apostou por Elena Candia, mellor dito, a fronte do Partido Popular en Lugo, para optar a un obxectivo electoral que se lle resiste dende hai 24 anos e que está xerando, paradoxalmente, pois unhas certas tensións no seo do propio Partido Popular, sobre todo pois nesa, digamos, bella garda que leva pois 24 anos facendo oposición sen éxito, que en 2011 estivo a piques de gobernar e que agora, pois de alguma maneira se ve relegada por un proxecto da súa presidenta provincial, que xa veremos como remata, que tivo pois certos movementos erráticos, por exemplo, querendo fichar, como así o recoñeceu ela mesma, a líder de Ciudadanos na cidade para poder optar a esa maioría absoluta, unha maioría absoluta que haberá que ver se se contrasta coa realidade, tendo en conta pois o cambio que experimentou a cidade nestes anos, pois en materia urbanística, en materia de accesos, outros moitos, esa transformación de Lugo a que apela Lara Méndez e a que apela tamén o BNG a través do seu candidato Rubén Arroxo, e hai que ter en conta tamén outra circunstancia que creo que hai que ter en conta a hora de ollar para atrás, que é algo que nos gusta moito facer en praza pública, ver a historia e ver os antecedentes, e é que na historia democrática de Lugo, dende a recuperación, mellor dito, da democracia municipal no ano 79, só houbo dúas maiorías absolutas na cidade. Unha, a de Joaquín García Díez, no ano precisamente 95, é dicir, en pleno fraguismo e cun PP de Lugo moi pacificado, absolutamente pacificado, e a outra, e ata agora a última maioría absoluta, foi a de López Orozco no ano 2003, cunha hexemonía, bueno, pues tremenda do alcalde socialista. Dende aquela, mesmo nos anos 90, nos anos 80, moi convulsos, nunca houbo maiorías absolutas. Por lo tanto, parece difícil, non é imposible, de feito é o que din as enquisas, pero parece complicado que o Partido Popular poida conseguir unha maioría absoluta. Tamén haberá que ver ata que punto desaparece Ciudadanos, ou segue habendo aí un voto para a súa candidata Olga Louzao, que non é un perfil, digamos, moi típico de Ciudadanos, sino que está moi metida na política local, con propostas en clave local. Bueno, un remexido de factores que creo que fai que sexa unha das batallas máis interesantes e que a priori, bueno, pues as sensacións que hai na cidade que o Partido Popular pode volver quedar ás portas desa maioría absoluta, pero sen conseguila. Dito isto, falado de Lugo, onde o PP tamén cambiou de candidato en Santiago, elixiron un alto funcionario da Xunta, descoñecido posiblemente para o gran público ata hai moi pouco tempo, Borja Verea, e para tentar desbancar o socialista Xosé Sánchez Bugallo, que retornou, lembramos, a alcaldía hai apenas 4 anos. Sí, Santiago era unha cidade aburrida no político, ata que en 2011 o PP conseguiu a maioría absoluta con Gerardo Conde Roa. O que veu despois foi a dimisión de Conde Roa un ano máis tarde tras ser imputado por fraude fiscal, a dimisión 2 anos despois do seu sucesor, Ángel Currás, remudado por quen fora o último na lista do PP, o ata daquela conselleiro de Infraestructuras, Agustín Hernández. En 2015 a alcaldía pasaba Martiño Noriega, de Compostela Berta. En 2019 volvía o socialista Bugallo, estes dous últimos con gobernos en minoría. Así que agora o PP, para tentar repetir maioría absoluta, a única vía que parece ter para alcanzar a alcaldía, ven de optar por un perfil menos mediático que en ocasións anteriores. Quizáis tentando lembrar a tranquilidade da política municipal compostelá ata hai unha década.
Borja Verea foi secretario xeral da Consellería de Economía e é deputado no Parlamento de Galicia. A súa lista tamén é a máis renovada, así que está por ver se quen de atraer a atención da cidadanía compostelá fronte a outras caras máis coñecidas no resto de partidos. Pola contra, a outra dúbida é se a cidadanía xa pode estar aburrida de 2 décadas coa cara de Bugallo, o candidato socialista que aspira á reelección. Haberá que estar atentos a todos eses elementos, tamén ata que punto pois a vida interna do Partido Popular en Santiago, como falábamos en Lugo, pois pode influir neses resultados, e tamén que é o que pode querer decidir a esquerda compostelá con Bugallo, en caso, o resto da esquerda compostelá con Bugallo, BNG, Compostela Aberta, etcétera, en caso de que precisen os seus votos para unha investidura. Grazas, David, onde o PP ten aínda menos esperanza de tocar poder é en Vigo. Ali, analiste, a cuestión semella sobre todo como de ampla vai ser a maioría absoluta de Abel Caballero. Hola, David, pois a verdade é que sí, porque se pensamos en que Abel Caballero tiña nas eleccións de 2019 prácticamente 7 de cada 10 votos, pois o panorama nestas eleccións para quen non é Abel Caballero preséntase bastante interesante. E para o PP moitísimo máis, posto que fai unha aposta moi forte por renovación, cambiando a toda a xente da lista e introducindo nomes certamente moi interesantes. A candidata do Partido Popular é Marta Fernández Tapias, para que non a coñeza, actual delegada da Xunta en Vigo, unha dirixente moi próxima ao actual presidente Alfonso Rueda, e que ten por diante un reto que deducimos que o vemos, pois digamos, dende fora do ecosistema político vigués, un reto que consiste fundamentalmente en deixar de baixar, ou dito de outra maneira, calquera ascenso prácticamente pois sería un éxito, como mínimos, pois cumprir a tarefa, non, que lle foi encomendada. Pois sí, porque parece que en circunstancias normais diríamos que un éxito nestas eleccións en Vigo para o PP sería recuperar os 3 edís perdidos nas anteriores, pero nestas circunstancias que non son para nada habituais nas que nos atopamos, parece que non perder representación ou incluso subir un escano, pois sería algo para celebrar moito nas filas populares en Vigo. E dicía que hai nomes certamente interesantes nesta nova lista porque está nela de número 5 o xornalista Miguel Martín, cara dos informativos da canle local Televigo durante moitos anos, ou a exsecretaria de Estado de Economía Irene Garrido, que vai de número 2, unha exdirectora financeira de Povisa, do hospital privado máis grande do Estado, Luisa Sánchez, ou o director da Xunta de Persoas con Discapacidade, Fernando Abeijón. Están nesta lista de Marta Fernández Tapias, que pretende dar unha imaxe distinta, unha imaxe de novidade para unha persoa que tamén, sendo a delegada da Xunta en Vigo, intentou nestes últimos meses pois acaparar o foco que é difícil de roubarlle o alcalde vigués. Todo isto para tentar, cando menos, facerlle fronte a un Abel Caballero que obviamente trascende con moito pois os marcos do PSDG ou do PSOE, pois non hai máis que ver os resultados electorais socialistas na propia cidade de Vigo, noutras convocatorias electorais, en un espazo que por unha banda é competir pois a priori por ese 30 e poucos % que deixou libre Abel Caballero nas anteriores comicios, e polo outro que no ámbito da esquerda tamén se presenta, pois digamos que a priori unha incógnita se vai haber pois algún tipo de recomposición. Lembramos que ten agora representación a Marea de Vigo e o BNG e a Marea de Vigo. Non sei, Ana, se aí se esperan pois grandes, digamos, novidades máis alá de que os candidatos son os mesmos, entendo que compiten entre sí, non sei ata que punto aspiran tamén pois a poder comer terreo nesa maioría absolutísima de Abel Caballero. Bueno, nas enquisas que se teñen publicado a toda agora, cambiabanlle as tornas, dabanlle un escano, 2 escanos ao BNG e unha Marea de Vigo, é dicir, que perderían, agora mesmo Marea de Vigo ten 2 escanos, o de Rubén Pérez e o de Oriana Méndez, que non se presenta xa nestas eleccións, e o BNG ten o escano de Xavier Pérez Igrexas, que volve a ser candidato nacionalista. Ás veces parece que os partidos, digamos, as formacións á esquerda
do PSOE de alguna maneira renuncian, ou pode parecer que renuncian a facer campaña ou a intentar comer un trozo máis grande do pastel do que aparentemente lles queda. Penso que honestamente quen pode seguir en Vigo de preto o que é a actividade da cidade, a actividade informativa da cidade, sabe que non é para nada así, non existe esa renuncia, pero existe un muro cada vez máis alto para colocar os discursos nos palcos que chegan a toda a cidade. E iso obedece, pois, en parte a ese poder aglutinado na última década por parte do alcalde Abel Caballero, que, como ben dicías, trascende o PSDG e trascende o PSOE. Na presentación a semana pasada da súa lista para o 28M, que volve repetir, salvo nunha persoa, todo o mundo volve a presentarse prácticamente nas mesmas posicións, o propio Caballero volvía a reivindicar que ele é autónomo. De feito, debe de ser Abel Caballero o único socialista que non está chamando a Ferraz para que veña Pedro Sánchez a facer campaña con el. Probablemente sexa ao revés, e sexan desde Ferraz quen estén intentando pechar unha data para que Pedro Sánchez veña a Vigo. Ademais, hai que ter en conta que a estrategia da dirección do PSOE é que Pedro Sánchez vaya ali pois onde lles compre pois unha maior movilización electoral. Por exemplo, falouse no ámbito galego, falouse de Lugo, falouse de Santiago, semella que en Vigo pois movilización en torno pois ao candidato, neste caso Abel Caballero, candidato do PSOE, pois non é que non lles faga falta, sino que prácticamente desborda, e de aí tamén, bueno, pois que a competencia das outras formacións da esquerda sexa francamente complicada. E de Vigo imos a Coruña con Miguel Pardo. Miguel, a Coruña esa foi unha alcaldía históricamente, digamos, do PSDG, no seu momento con Francisco Vázquez. O PSDG retornou hai 4 anos con Inés Rei despois do mandato de Xulio Ferreiro, da Marea Atlántica, e agora, o que din, polo menos o que din os inquéritos publicados por diferentes medios de comunicación, é que a actual alcaldesa pode recuncar na alcaldía, pero cunha correlación de forzas diferente a de 2019. Hola, David. Sí, na Coruña parece que a dúbida non é quen vai ocupar a alcaldía, senón cal será esa correlación de forzas, sobre todo na esquerda. Agás sorpresa, socialistas e populares volverán pelexar por ser primeira forza, pero neste caso a ampla maioría que o espazo progresista ten na cidade volverá dar o bastón de mando a Inés Rei. Falta por ver aí a intensidade das dúas grandes variables que apuntan as enquisas. Unha é a suba do BNG, a presumible suba do BNG, e o descenso da Marea Atlántica. No caso da Marea, coa cara nova de Xanxove á fronte, a división vai ser clave, porque do outro lado, José Manuel Sande, que fora concelleiro no goberno de Xulio Ferreiro, preséntase agora como cabeza de lista na coalición de Podemos e Esquerda Unida. Estas dúas formacións apoiaron a confluencia cidadá desde os seus inicios e agora deciden ir por separado, logo ademais de que un edil da formación morada durante o pasado mandato deixase o grupo municipal. No caso do Bloque, todo fai indicar que aumentará a representación, aínda que a división á esquerda do PSOE pode tamén acabar por perxudicalo e incluso rebaixar as súas expectativas. Hai que ter en conta que nas eleccións municipais de 2019 entre BNG e Marea sumaron case o mesmo número de votos que os socialistas e que agora van ser 3 as forzas que principalmente se van repartir todo este espazo. Na outra beira, na da dereita, a máis que probable desaparición do consistorio, digamos, de Ciudadanos, deixa nese lado só o PP, que terá que procurar que parte dos apoios que tivo a formación laranxa non acaben no PSOE. Da outra beira da ría, Marcos, volvemos contigo. O panorama non semella tan optimista para o alcalde de Ferrol, para o socialista Ángel Mato, e precisamente en Ferrol onde o PP ten, a priori, pois atendendo non os inquéritos e mesmo as sensacións das forzas políticas, e onde o Partido Popular ten pois máis esperanzas, non, de poder gobernar dentro da Galicia urbana. Sí, evidentemente non sabemos nada con certeza o domingo 28 de maio, pero as sondaxes sí que lle están dando esta maioría absoluta ao PP que lle permitiría volver á alcaldía 8 anos despois. Hai que dicir que Ferrol caracterízase no político pola súa inestabilidade, non?
levamos dende os anos 80 sen atopar un alcalde que repita no cargo. Casi sempre hai un salto de cor política, da dereita á esquerda. Agora levamos 8 anos de gobernos de esquerda, primeiro con Ferrol en Común e agora co PSDG, e o PP levaba tempo sen estar tanto na alcaldía de Ferrol. Ten a oportunidade de regresar, ten a oportunidade de alcanzar a alcaldía se acada a maioría absoluta, e pode facelo, así o din as sondaxes, pero dende logo vai ser unha das batallas electorais máis axustadas. Esa noite do 28 de maio teremos que estar moi atentos, porque todo vai depender seguramente dun concelleiro arriba ou abaixo para que o PP consiga esa maioría absoluta ou non o faga. No caso de non facelo, pues teria que haber un entendemento entre as forzas de esquerda, nomeadamente PSDG, Ferrol en Común e BNG. Xa estamos vendo que vai haber pois varias batallas urbanas que se poden pois decidir por moi poucos votos, haberá que estar atentos. Xa trazamos ese mapa electoral das cidades, pero xunto con esas 7 cadeiras, digamos, do poder local, hai outras 4 que son tanto ou se cadran ocasións máis importantes, que son as das 4 deputacións. Hai uns días ti mesmo nos achegabas a ese panorama a través dunha peza interactiva moi ilustrativa en Praza.gal, na que explicabas que estes gobernos son moi importantes política e orzamentariamente e son, ademais, 3 centros de poder clave para o PSDG e para o BNG. Sí, de feito, eu creo que a lectura que se faga do resultado electoral do 28 de maio terá moito que ver, evidentemente, por quen acada finalmente as alcaldías das 7 cidades e tamén algunhas vilas importantes, pero de forma moi importante por saber como se configura o novo mapa das deputacións. Neste momento, como dís, a esquerda, PSDG e BNG, ten o goberno de 3 das 4 deputacións. O PP mantén a deputación de Ourense. Dicíamos que o PP aspira, por exemplo, a facerse coa alcaldía da Coruña, de Ferrol, que pode ser un dos botíns máis importantes que acade ese 28 de maio, pero dende logo tamén mira o goberno das deputacións. Sobre todo o da Deputación de Lugo, que seguramente pode ser o que teña ou poida ter un resultado máis axustado. Foi moi axustado hai 4 anos e, dende logo, volverá a selo nesta ocasión. Eu comentabas agora, en Lugo, PSDG e BNG gobernan cunha maioría máis xusta, como ven sucedendo, por outra banda, ven de 2007. En 2019, PSDG e BNG pues, dominaron con claridade en Pontevedra, a esquerda tamén dominou con claridade na Coruña. Un dos focos da noite electoral vai estar precisamente pois, nesa provincia de Lugo, e para isto é importante lembrarmos como se elixen as deputacións, como se compoñen as maiorías, porque non se trata de ollar a provincia de Lugo, digamos, como conxunto, sino que hai que fiar máis fino, non? As claves están en puntos máis concretos. Sí, é o tema dos partidos xudiciais. De feito, un dos datos que case sempre coñecemos máis tarde, non, nas noites electorais, é como se configuran finalmente as deputacións, porque un partido pode obter unha maioría máis ou menos clara no voto xeral, digamos, da provincia, pero se a distribución dese voto é dun determinado xeito e non acada o dominio nun ou noutro partido xudicial, pode haber cambios nesas maiorías. De feito, creo que moita xente non sabe en concreto como se elixen as deputacións provinciais. Nesta peza facíamos unha breve explicación para que a xente teña claro o que é un partido xudicial, como se delimitan, que concellos pertencen a cada partido, e despois como se elixen os deputados provinciais dentro de cada un destes partidos xudiciais. A cuestión é que hai partidos xudiciais moi grandes que elixen un número importante de deputados e, por lo tanto, o resultado é bastante proporcional aos votos obtidos, pero hai outros bastante pequenos que elixen un ou dous deputados provinciais. Nestes, moitas veces, o partido máis votado, ainda que sexa por un voto ou por un porcento, leva o único deputado provincial. E outro partido, ainda que ficase moi preto do primeiro, queda sen nada. Nesta noite electoral, como dicías, en Lugo, que seguramente poida ser onde vai estar o resultado máis axustado, temos que estar moi atentos, tanto o Partido Judicial de Lugo, que ten evidentemente a capital provincial no centro, pero que abrangue un número importante de concellos ao seu redor, e o Partido Judicial da Fonsagrada, que é moito máis pequeno, en o que o partido gañador leva o deputado en xogo. Hai 4 anos, o Partido Socialista levou ese deputado provincial da Fonsagrada por moi poucos votos, e nesta ocasión
o PP aspira, evidentemente, a facerse con el. E a diferencia, o resultado, vai depender, como decimos, de moi poucos votos. Pois, polo tanto, a Deputación de Lugo depende pois dun partido de cada tipo, digamos, non? Pois un deses distritos únicos, uninominais, non? Ao xeito británico, e outro, pois un partido xudicial máis amplo, o da cidade, no que ademais pois hai movementos de pequenas formacións políticas para xuntárense e tentar tamén pois ter aí esa influencia e mesmo chegar a decidir o goberno da Deputación. Na banda contraria, das deputacións da Coruña, Lugo e Pontevedra, seguiu estando hai 4 anos a Deputación de Ourense, onde hai o PP de Baltar pois conseguiu salvarse grazas á democracia ourensana. Baltar fixo fichaxes nos últimos anos para tentar que non lle volvese pasar o mesmo, pero o ambiente agora mesmo é ben convulso, non se sabe o que pode pasar. Unha das claves semella que en todo caso vai estar na cidade de Ourense, non? No resultado electoral da cidade de Ourense. Sí, eu creo que aquí, hai 4 anos Baltar non conseguiu a maioría absoluta e iso derivou en que acabou dependendo de democracia ourensana, coas consecuencias que todos coñecemos, consecuencias que foron máis aló da Deputación, que chegaron ao reparto ou a entrega, digamos, que tivo que facer o PP da alcaldía de Ourense a Gonzalo Pérez Jácome e a democracia ourensana. Baltar, por suposto, aspira a ter esta maioría absoluta para non depender de outras formacións, nomeadamente a democracia ourensana, e o resultado, sobre todo, vai depender dese distrito de Ourense, que é moi amplo, que elixe un gran número de deputados provinciais, onde, como dis, o Partido Popular se esforzou moito en facer fichaxes de antigos conselleiros, candidatos a alcaldía de Ciudadanos e de outras formacións, pero que todo vai depender pois de como se comporte a democracia ourensana, de como faga as formacións de esquerda, e ademais con todo este contexto político, e non só político judicial, digamos, que estamos vendo nas últimas semanas, non? Sobre a figura de Baltar e tamén sobre a figura de Jácome. Vai ser tamén unha batalla interesante ese 28 de maio. Dicíamos que a batalla de Lugo posiblemente sexa a máis axustada, a de Ourense posiblemente sexa pois a máis enardecida, non sei se salvaxe, pero si a máis intensa. Pois todo isto estaremos contando na noite electoral do 28M e tamén con Marcos Pérez Pena e o resto do equipo de Praza.gal estaremos atentos aos datos e aos mapas, que moitas veces un guieiro pois moi útil para saber que é o que sucede e por onde vai ir a política local nos vindeiros 4 anos. Marcos Pérez Pena, compañeiro de Praza.gal, como sempre, moitas grazas. A ti, David. Pois veñen por diante 2 semanas de campaña electoral intensa, polo moito que está en xogo nos concellos e nas deputacións, pero tamén porque se abre un ciclo electoral que en Galicia pode traer consigo cousas que había moito tempo que non sucedían. Como vides de escoitar, o equipo de Praza.gal está disposto para vos contar o fundamental deste 28M, e xa sabedes que todo o que facemos, tamén cubrir estas eleccións municipais, facémolo grazas a socias e socios de Praza.gal. Por iso sempre nos gusta pedirvos que pasedes por praza.gal/faite de praza, praza.gal/faite de praza. Ademais, lembra que ata o 80% da túa chega por seres socia ou socio de Praza venche de volta na declaración da renda, e así, por exemplo, unha cota de 10 euros ao mes pode che quedar nun gasto real de 2 euros ao mes. E ademais, neste mes das letras galegas, se te fa socia ou socio de Praza entre o 17 e o 31 de maio, isto é importante, entre o 17 e o 31 de maio, levas un dominio.gal e un aloxamento web de balde durante un ano grazas á colaboración da Asociación.gal e da empresa Dina Hosting coa Asociación de Medios en Galego. Todos os episodios do Fálase están en Praza.gal e tamén en iVoox, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast e Podgalego. Ata o vindeiro.